Bueno, pois eu chamome Lara, do Pazo Ruibal, son o primeiro premio de poesía e gañino con un conxunto de textos que escribín para agasallarlle a unha persoa que quero moito, o día do seu aniversario, e decidín que iba a tentar sorte presentando un concurso e aquí estou. Chámome Lorena, este é o segundo traballo que teño, que é Ego Mortis, o que presentei a este concurso, o certame Galicia Crea. Son Héctor Barandela e agora mesmo estou estudando Comunicación Audiovisual na Facultade de Ciencias Sociais de Pontevedra e fago así pequenas pezas de videocreación completamente amateuria e con custe cero. Eu son Carmen Núñez, estudo aquí en Santiago Medicina e nada, simplemente gustame escribir e fago por placer. Presenteime ao Galicia Crea e gañei o segundo premio de relato. Chámome David López Medina, o noso grupo de teatro chamase Espasmo, é o grupo do Instituto Santa Irene de Vigo. Xuntámonos precisamente porque hai actividades de normalización lingüística nese instituto, tanto unha revista como un grupo de teatro, e de aí saiu esta obra. Me llamo Sheila Pazo Silva y estoy en quinto de Bellas Artes, estoy acabando la carrera y participé por primera vez en el concurso de videocreación. Ya había participado en artes plásticas en el GZ Crea del año pasado. O proxecto Trepe é un grupo de Pontevedra, en principio somos todos de Pontevedra, estamos por aí. O que se trataba ao principio era de facer unha nova visión da música tradicional galega, mezclando con novos elementos o que nos fora xordendo, que fora saindo, e ao final o que acabou sendo é un sonido bastante novo e bastante experimental. O potencial creativo dos mozos e mozas do noso país, que eu creo que nesta gala vai ter un exemplo excepcional e que neses 400 proxectos presentados, pois desde logo xa o tivo. Eu creo que a nosa aposta é pôr en valor o que se está facendo no noso país para darlo a coñecer, para socializarlo e sobre todo para desde o noso punto de vista poder apoiar as cousas que se están a facer. Chego, entrega 2 cartóns, xa podemos pasar. As luces, a música, alta, moi alta, percute nas tempas, fai que peche os ollos case sen querelo, como recén saído do meu propio repertorio, negro, flash, cores, negro, ráfegas, segundos que foron noite a pique, momentos que estiven pero non vin, xente, vasos de tubo, cervexa, fría, suor, roces, golpes, empurróns, anacos de cristal no chan, pegañento, o fume envolve a discoteca, tra, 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 penduramos as cabezas cara aos lados, cos ollos pechados, éxtase máximo, dicindo non a todo, ta, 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 saltos, teño o pelo pegado na fronte, CO2, teu, na miña caluga, brinca, aproxímate, ven, mans, nos petos, no aire, toca, canto, cantas, non sei moi ben a letra, dame igual, vou estoupar, mordo, grolo, da perna subo un calafrío, e así rodan as horas, redondas, rabiosas, inquedantes, a expectativa. Bótannos, fora de novo, a mesma forma de viaxar, en sentido oposto. Cheiras a ron. Mi vídeo trata sobre las relaciones del hombre y la ciudad, pero no entendiendo a la ciudad como una construcción humana, sino más bien como dominadora del hombre contemporáneo. En este vídeo hablo de la influencia entonces que tiene para mí la ciudad sobre el hombre, estableciendo un juego entre interior y exterior. Peza que resultou gañadora neste concurso, pois simplemente intenta reflectir un pouco o bombardeo mediático que estamos sometidos todos na nosa vida cotiá a través dos medios de comunicación, da publicidade. Hai días nos que saio o sol en Illa Peixe, loitando contra a gran farsa dun ceo sempre gris. Deslagáñome e saio da casa co paraugas pechado. Na beira da auga agarda por min, como cada día, o grande peixe. Cando veñas, e te levar a que lle pases a man polo lombo. Ainda nos días máis fríos, a súa pele está morna, como se lle latexase sangue por dentro. Desenfundo as mans, que van adormiñadas nos petos, e os dedos comezan a xirar rabiosos, debecendo por apreixar unha cámara fotográfica ou unhas fazulas. O que non direi é que o lombo do gran peixe nunca está morno, que son as miñas mans as que están feitas de xeo. Ego Mortis fala un pouco, unha crítica á sociedade en xeral, que o que se prima agora mesmo é a superficialidade, non? E non se prima o interior, que é o importante do ser humano. Entón, o personaxe, que é unha muller, loita contra si mesma e, ao final, deixase, pois, digamos, gañar pola sociedade e morre o seu ser, por iso chamase Ego Mortis.
Foi o director Bernardino que pensou que podía ser unha boa oportunidade porque a obra gustou moito no instituto, entón mandou un vídeo. Non pensábamos chegar ata aquí. De feito, cando fomos a Cangas a actuar na final, casi nos daba medo, porque éramos o único grupo de instituto, o resto eran ou profesionais ou grupos universitarios. A verdade é que estábamos un pouco tensos, saiu ben a cousa. Que www.myspace.com/proyectotrepja con J antes da C e despois da P. Sinceramente non sei por que nos presentamos, porque foi todo así, a min colleume de súpeto, pero foi unha experiencia extraña, boa, e a verdade non esperábamos nada, levamos todo. Están ben este tipo de concursos, sexa cal sexa o motivo polo que te presentes, sexa porque queres darte a coñecer, porque queres ver un libro publicado teu, porque precisas os cartos. A mí pareceme totalmente lícito e creo que é positivo, ¿no? Polo menos dar un pouco de publicidade, que son artes que ás veces están un pouco pechadas a círculos elitistas ou a círculos académicos e non a xente en xeral, ¿no? Creo que é positivo. Igual me hubiese gustado que en las galas se viesen los más vídeos, ¿no? Por ejemplo, a mí me gustaría ver el vídeo del segundo y el tercero. Creo que debería verse todos los premios, no solo los primeros. E se cadra mellorable sería eso, ter un poquinho máis de equipo para esa actuación final que hai que facer.